Tú que eres gandeiro e labrador. Esta é a gadaña, tortella. E despois este é o mango e esta a manilla. Unha vez que a olla estaba rapada, se quitaba alá, o seguinte proceso qual era? Pois o seguinte proceso era lavala, e despois había unhas que lle chamábamos por aquí rocas. Chámame José Rodríguez Cruz, nací aquí na Gudiña. Teño un hobby que me dedico, pois eso, a recoller aspectos etnográficos, sobre todo, non? De boca da xente, de veciños e da xente de aquí dos arredores, non? Da zona das Rallas. Había actividades que estaban remorecendo. Decidín eso, recompilar esa información. Surgiu un primeiro libro que se chama Así falan na Gudiña. Fixen varios apartados, un dedicado a un vocabulario, un extenso vocabulario de palabras, digamos, que se emplean aquí na fala de aquí do Concello, fraseoloxía tamén, os ditos, un refraneiro tamén. Vin que había moitos aspectos relacionados cos traballos que tiñan vinculación coa fala, non? Entonces decidín ir anotando todo esa de boca da xente de idade, non? Anotando todos os aspectos porque claro, unha vez que morreran eles non había forma de recuperar ese léxico. Que se facía con esa lá que estaba afiada? Como se puña? Facíanse moitas cousas. Pero como se puñan? Novelos? Que novelos, claro. Primeiro turtíase, depois adobanábase así á mão. Interésame moito tamén algún aspecto da etnografía, da antropoloxía, como son os mitos e as lendas, non? As lendas están, digamos, tan propias do noso povo, non? Cada neno, cada persoa nova, porque son as que teñen máis facilidade, pois que recollan dos seus pais, dos seus avós, pois esas cosas, o conto, o léxico. Eu creo que é un deber, digamos, dedicarse ao eso, tratar de, digamos, de recompilar toda esa información que teñen a xente maior, eso, se non se recolle, pois pérdese, porque cada persoa, pois, digamos que é un libro, non? Que te pode dar información, non? Entón, esa información pérdese, non? Ala, a outro día. Bahasa yang benar, ben falado. Froitas que se dan nas maceiras. Mazás. Alimento que se fai co leite callado. Queixo. Ves como sabes? Dos milleiros de libros que hai nas bibliotecas, moitos escribíronse recociñando outros libros. Pero algúns, e son os millores, naceron de facer experimentos novos ou de recoller datos na natureza. Xosé Rodríguez Cruz dedica todo o seu tempo libre a preguntarlle á natureza humana. El pregunta aos maiores palabras, ditos, refráns, cantigas, contos, ensalmos, tradicións, técnicas, e de todo iso xa saíron 20 libros. 20 libros con datos da Gudiña, dos ríos, da Mezquita, de Viana, pero tamén do Couto Misto e da Raia Seca. Cando nunha comarca hai unha persoa así recollendo datos, aumenta a conciencia do que somos. A nosa lingua é máis rica, o noso patrimonio medra. E se o pensan ben, xa nunca morremos de todo. Por iso é tan importante que por toda Galicia haxa xente como Xosé Rodríguez Cruz. Abor